Che festival ci hanno stato? Mi sta per schiamare per Agora é a missa. A uma. Buongiorno. Ah, ma io penso che non vai a incontrare nessuno, no? Non va.
mola muchísimo este tema. Tamén nos temos feito, en plan, combustible que tal, deixe estar, non saque nada, deixe estar. Non ande sacando, non é o traballo. Non, bron. Sí, hai algo. Refrescos ou... Un licor bebemos borrado. No, que era gratis. Mas Sí, sin que? son unhas cuantas que levaba de máis tempo. Vamos que viréis que se te nova... Na festa, Na festa. A ver, que vou buscar. Pero moi guai, notase que lo... Sí, a química de toda a vida, tío. A xente nova da Praja. Guai, guai. Ai, está un temazo. Oye, pues solete. Tiñe outro día, non sei onde eu vin. Ah, por que? Tiñen por que a semana pasada ou hai 15 días. Iba a poner motos. Un acuario, nena, unha copiña de whisky. Un licor ya non sei que tomar. Sí, pero vou buscar algo máis, que non traigas Estaba a duchar. Non traigas nada máis. Estaba a duchar Non cando... traigas nada máis. Mira, como sei... Viñamos moi cedo, non? Claro, bueno, cedo non é que xe, o que pasa é que eu No, estaba sempre vimos á mesma hora. E fun á ducha. Calculamos mal. Viñe tú? Non, agora non. O licor viñe, agora. Un licor. Vos queredes un... Se toma un pelín de erva solo para probar. Futbolista, un medio futbolista. A ver, sí, para probar. Un pelín nada máis. Que vai? Marina, que Pero troco? ti te sabes. Sobre futbolista. Medio, mal. Hai que tomar. Ai. Pois si foi antes de la vir, pero... Ah, no, é por saludar, nada máis. Sí, foi. Tiña que ir un Iba tal... con mordida. Unha capiquina aí. Unha capiquina. Un pistacho. Un cochillo pistacho. Non me fixei. Non está. Eu que veño é que me dio sorte. A mí préstame, bueno. Caraño! Un culo. Non queremos nada máis. Si xa tuvemos de todo. Se tomamos 3 chupitos, tío, mas tú, partimos depois ao cura que é o de sempre, non? Oi, co que pesado estaba ali na Feira Bella outro día. Botamos 3 horas ali na Feira Bella. Ah, Era isto, era. quería cobrar. No, Fixeste la de cero? pero como é divido. A que non sei? O pueblo tamén... No, bueno, fixeste No, la 4. e as subvencións Bueno, que sei, que se sí, foron da igual. apañando, en fin, unha casa como é divido. Joder, pero eu vi un camiño que está todo empedrado. O camiño foi caro, Sí, pero o camiño que se para de puta. Tomei o café, xa te digo. Paga mal, sí. Vai, Reputación. Nai, xa se lle dice chiquetillos. Non te Quen anda aí con coche? E iba un coche. eu... será Benito entre la Mariana. Pasamos un porco para ali, íbamos un portugués a ser. Canto nos cobrou? Cobrou E tú que preguntas? 300. Hai que preguntar, hai que saber para si hai que faelo. Cobrou nos